Bo día, grazas por asistir a esta rolda de prensa onde imos presentar unha proposición que levaremos ao vindeiro pleno da semana que ven para impulsar de xeito consensuado ca veciñanza co sector hostaleiro a instalación dunha plataforma logística de reparto de mercadorías para a hostelería da cidade histórica de Santiago. Como seguro que lembrades, en decembro do 17 asinábamos un convenio co Ministerio de Economía, Industria e Competitividade co que lanzamos o proxecto Smartiago financiado con fondos FEDER. Este convenio traducíase en máis de 6 millóns de euros adicados á mellora dos servicios públicos. Todo isto no marco do desenvolvemento de políticas de captación de fondos que realizamos no Goberno de CEA, que conseguiu un total de 20 millóns de euros de fondos europeos que son os que ahora mesmo están a disposición do actual Goberno. Este convenio do Smartiago recollía 3 liñas de actuación. Unha delas era a mobilidade intelixente, no que propuñamos, onde se subvencionaba, o desenvolvemento dunha plataforma logística de reparto de última milla, o que se coñece como de última milla, que contribuíse a racionalizar e a organizar o actual caos e as molestias co reparto. A hostelería, fundamentalmente, pero tamén o pequeno comercio supón na cidade histórica e os danos que xera continuamente no noso patrimonio. Esta plataforma completábase cun proxecto de vehículos de reparto innovadores eléctricos para poder atender este reparto e facilitar, digamos, a convivencia dos usos distintos que ten o casco histórico. Ben, chegou o novo goberno e, sen explicación ou justificación ningunha, como adoita actuar habitualmente, decidiu desviar parte deste financiamento da plataforma logística e do reparto de última milla cara a instalación de 43 cámaras de videovigilancia camufladas ou disimuladas como un proxecto de xestión da mobilidade. E para engadir máis alegría ao caos que é habitual neste goberno, a pesar de ter este proxecto de Smartiago con financiamento do Ministerio, o Consorcio de Santiago recolle nos seus plans de actuacións 21-23 a necesidade de desenvolver e cito literalmente, un plan de transporte de mercadorías e persoas para a cidade histórica, que permita a implantación dun sistema logístico que, entre outros, ofrece o servicio de distribución e reparto de mercadorías a todos os negocios da zona histórica de Santiago de Compostela. Exactamente o mesmo que está pensado no Smartiago. O propio Consorcio, renovando esta liña ca proposta estratégica plurianual do Consorcio de Santiago para o período 21-32, que se celebrou este mes de xullo, consigna outros 7 millóns de euros para acondicionamento dunha parcela e accesos para a construción dun centro de aprovisionamento e copio completamente robotizado, a adquisición de vehículos sostibles para reparto e diseño de rotas e frecuencias. Ou seja, volvemos a redundar no mesmo proxecto. E xa para pechar a festa, en este espectáculo cotiá que nos ten acostumbrado este goberno, que a man dereita non sabe o que fai a esquerda e van solapando cousas pero non chegan a facerse, o alcalde, Sánchez Bugallo, anunciou que solicitará unha axuda destinada á mellora da mobilidade e á modernización do transporte público ao Ministerio de Transportes, Mobilidade e Axenda Urbana para a construción dun centro logístico de distribución de mercadorías e dun aparcamento disuasorio, ambos na zona de Meixonfrío, afirmando que o orzamento global de ambas actuacións chegará aos 7 millóns de euros. E para darlle a puntilla, acaba de realizar a contratación a dedo dun servicio de asistencia técnica para a concreción nunha memoria técnica adaptada aos requerimentos da convocatoria para a solicitude de fondos para desenvolver estrategia logística urbana sostible no casco histórico de Santiago de Compostela pola cantidade de 17.545 euros, o que xa se empeza a coñecer como a tarifa plana do goberno municipal, a base de contratos menores que coinciden todos na cifra de entre 17.500 e 18.000 euros. Ben, en resumo, a día de hoxe, o Concello semella ter 3 liñas diferentes de actuación e de financiamento que ten que ver directamente co reparto de última milla, a vinculada ao proxecto Smartiago, a vinculada ás actuacións do Consorcio e a vinculada á convocatoria de axudas do Ministerio de Transportes. Se isto non é un exemplo palmario de descoordinación que habitualmente xa ven demostrando este goberno, non sei como explicalo.
É evidente que o reparto á hostelería e ao comercio no casco histórico é bastante caótico, xera moitas molestias e, como dixen antes, deterioros no patrimonio histórico. E é por iso que no pasado mandato prohibimos a creación desa plataforma logística que modificou o goberno Bugallo, como dixen antes, para colocar esas 43 cámaras de teoría de xestión da mobilidade que son realmente de videovigilancia. Entón, o que necesitamos, que o goberno aclare se o proxectos previsto no plan estratégico do consorcio, por exemplo, vai solapar o complementario de Santiago e se a súa vez vai solapar ou complementar a solicitud de axudas do Fondo dos Ministerios de Transportes. Porque malia estas diferentes vías abertas para o mesmo fin, porque resultado non hai ningún, non se ve que se estén a dar pasos en firmes para solucionar este problema. E, unha vez máis, os concelleiros do PSOE e o alcalde obvian calqueira tipo de debate e diálogo ca veciñanza ou cos sectores afectados por esta situación que demandan solucións a curto e medio prazo. E, tras xuntanzas que mantivemos con eles estes últimos días, a proposta de construir unha plataforma logística en Meixonfrío, cando menos ten unha acollida, chamémoslle tibia. Para nós, para Compostela Aberta, é moito máis razonable, moito máis eficiente optar por localizacións próximas á Cidade Vella, por exemplo, as antiguas dependencias de Fenosa, en Galeras, que xa teñen un patio interior para acceso de camións e non requerirían enormes investimentos para poder poñela en funcionamento, ou a entreplanta, que agora mesmo ten concesionada o Concello, pero que é propio do Concello, a entreplanta do parking de San Clemente. Por dar dúas ideas, que podían ser máis viables, máis razoables e máis sostibles que montar un centro logístico en Meixonfrío e seguir mandando volúmenes de tráfico continuamente ao casco histórico. En calquer caso, o importante é que o goberno convoque as asociacións veciñais, aos comerciantes, aos estaleiros e aos grupos municipais para explicar a planificación e o programa, que é o que quere facer, como vai facer e como vai financiar. E sempre, por suposto, tendo o principal atender os intereses e as necesidades dos sectores que están directamente afectados por esta problemática do reparto, é dicir, a veciñanza e os negocios que están no casco histórico. Esta é a nosa demanda. Menos proxectos faraónicos, máis concretar propostas, menos anuncios, menos propaganda, menos bulos mediáticos e máis sentarse nunha mesa, dialogar e levar unha proposta definitiva, clara e razoable para solucionar un problema que é histórico nesta cidade. Preguntas? Sí. A ver, vamos ao principio de todo. Eses 6 millóns de euros que xa estaban, que eran dos fondos FEDER, en total, conseguironse captar 20, dixeches. Sí, pero os 20 son para o conxunto, son os fondos Esmartiago e os fondos da EDUSI, do Plan de Desenvolvemento Urbano. Ao que refírome que no conxunto do mandato captamos 20 millóns de euros para distintos proxectos, 20 millóns de euros de fondos europeos, que están a disposición do actual goberno e que realmente non está facendo, cando menos, un gran uso deles. O sea, siguen disponibles. Sí, algúns se gastaron, pero siguen, os fondos están concedidos, hai que gastalos, aparte hai que gastalos obligatoriamente, e non vemos demasiada axilidade. E antes de cando? Teñen unhas fechas, os 20 millóns? Depende dos proxectos, non sei agora de memoria. Vexo que tampouco estades moi contentos co tema das cámaras, un pouco desviar eses cartos para financiar esa parte do plan. No, é que creemos que é unha postura, de feito levamos ao pleno unha iniciativa neste sentido, non ten ningunha defensa, ningunha xustificación que agochado baixo unha suposta xestión da mobilidade instales 43 cámaras que permitan, según declaracións da propia PSOE do alcalde, saber se unha persoa leva mochila ou non leva mochila, saber por onde se desplaza camiñando unha persona, saber a cor do coche, saber
que facilita, que relación ten con unha mobilidade iso, saber se unha persoa ten mochila ou de que corten a cazadora. Eso son algo máis a vixianza que a xestión da mobilidade. Xestión da mobilidade son sensores, xestión da mobilidade son fluxo de datos de open data que permita organizar a circulación a nivel de persoas. Si esas cámaras non supoñen que logo se van a tomar medidas para xestionar esos fluxos, simplemente se vai ter datos, se vai a ter vixiado, se vai saber quen ten mochila ou non ten mochila, o bolso ou deixa de ter bolso, eso é control. Eso non é xestión de mobilidade. Entón, por suposto, somos moi críticos, sempre fomos. Volvendo ao tema da xestión dos vehículos, en calquer caso, sobre que hai todos estes plans, axudas anunciados, non temos unha fecha concreta sobre cando se vai facer, considerades que é unha urxencia, entendo? Hombre, eu penso que sí, xa no noso mandatos, vendo como era a situación e tras moito falar cas persoas directamente afectadas, cos veciños e máis co comercio, pois foi cando decidimos abrir esa línea do Smart Tiago para crear de xeito innovador, quero dicir, non era buscar algo que estuvera implantado en outro lado que posiblemente nos adapta a un casco histórico cas características particulares que tengo de Compostela, sino algo innovador de investigación que permitira solucionar dunha vez, en base a un reparto de pequeño tamano, eléctrico, plataformas logísticas na contorna do casco histórico, pois un servicio que evidentemente os negocios necesitan e que horarios máis ou menos restrictivos non solucionan tampouco gran causa, porque se pos horario de reparto moi cedo, pois hai un conflito, xéralo, ca xente que está dormindo para poder ir a traballar a mañán seguinte. Se o pos moito máis tarde, o conflito xérase pois cas moreas de turistas que temos amontonados polo casco histórico. Entón necesitas algo innovador. Bueno, se a innovación é colocar 43 cámaras para saber se leva unha mochila ou non, pois na liña de todo innovador que fai este goberno, que é unha volta atrás de 20 ou 30 anos. Tampouco vos parece unha boa opción que se coloque ali en Meixo en frío, se chega a colocar centro de distribución logística? Por que? Quero dicir, porque si está longe do centro, pero, bueno, desatura un pouco os alrededores como podría ser, que podían saturarse máis, por exemplo, se colocan galeras ou se coloca na anteplanta antes. Mira, vouche dar dúas razóns principais. Se ti colocas en Meixo en frío esa plataforma, evidentemente todo fluxo de camións, de almacéns a descarga van ali, e logo ti tes que baixar todo ese material ao casco histórico. O único sitio claro de baixada ou baixas por Xoán 23, o sea, baixas cruceiro a Coruña Xoán 23, ou baixas por Vasquiños. Son 2,5 km, pode ser, mesmo ata 3. Para que sea áxil ese reparto, vas a precisar moitos vehículos eléctricos de pequeno tamaño fluindo constantemente para poder levar esos elementos. Se ti tes a plataforma logística en Galeras ou en Rodrigo de Padrón, aquí en San Clemente, en Rodrigo de Padrón incluso se pode facer o reparto a moitas zonas importantes como a Raíño, Franco, etc., con carriños eléctricos camiñando as persoas. Non necesitas poñer un vehículo grande. E se en Galeras, que posiblemente necesites un vehículo xa de outro formato, tes que recorrer 300 metros se está no casco histórico, non 3 kilómetros. Entón, a logística é moito máis sinxela, o consumo, aínda que sea de electricidade para dar enerxía aos vehículos, que a sostibilidade é moito menor, e entendemos que a xelidade é moito maior. E o investimento moito máis pequeno que crear unha gran plataforma nunha finca que agora mesmo está a monte, que supoño que os investimentos serán moitísimo máis altos que adaptar os antigos locais de Fenosa, por exemplo. Polos anuncios que foi alcalde para o mesmo, é para a plataforma logística sostible, intelixente e de todo para o casco histórico. A previsión de plans do consorcio, o que lle vai pedir de axudas ao Ministerio de Transporte, máis o que xa está contido do Smart Tiago. Son as explicacións que el dá. Pero ninguna das tres está pechada, cartos non temos. Só temos os dos Smart Tiago, son os únicos que temos agora mesmo. E a promesa que saiu no mes de xullo do consorcio de financiamento, pero que realmente ainda non está concretado.
Por iso insisto que son políticas realmente de fume, de anuncio tras anuncio tras anuncio sobre o mesmo tema, sobre as mesmas axudas ou sobre duplicar axudas, sobre triplicar axudas, pero que non se dá ningún paso para resolver en realidad o problema. Máis cousas? Moi ben, pois moitísimas gracias.